A continuación damos paso a Carlos Blanco Arca, docente do curso de especialización de Tecnoloxías de Operación no Politécnico de Santiago, que os explicará polo miúdo un poquinho como son os módulos do curso de especialización. Quería explicarvos entonces un pouco cales son os módulos que compoñen este curso de especialización en ciberseguridade nas tecnoloxías de operación e un pouco como traballamos no Politécnico de Santiago, as ferramentas que utilizamos e os equipos que temos ali. Está composto de 5 módulos. O primeiro módulo é sistemas de control industriais seguros, seguridade integral. O seguinte é ciberseguridade en proxectos industriais, redes de comunicación industriais seguras e análisis forense en ciberseguridade industrial. No Politécnico de Santiago este ano pasamos a modalidade de distancia semipresencial e, normalmente o curso sole comenzar a 1 de noviembre, supoñamos que este ano próximo será o día 4 e rematamos hasta o 20 de xuño. Non hai FCT, non hai prácticas en empresa en este caso. Falándose un poquinho de cada un destes módulos, no de sistemas de control seguros, fanse avaliación de escenarios, identificación de activos, avaliación do firmware, creación de test benchamelgos, etc. Tamén se estudia a documentación de procesos, elaboración de informes, diseño de políticas de seguridade, etc. No de seguridade integral, pois é un poquinho máis de normativa, normas e procedementos da seguridade operacional, normas e procedementos da calidade da ciberseguridade OT, medidas de ciberseguridade nos sistemas instrumentados de seguridade. O seguinte, proxectos industriais, aí estudianse ameazas, vulnerabilidades, requisitos en proxectos, requisitos no proceso de xestión de compras, plans detallados de medidas de ciberseguridade, implementación de medidas de ciberseguridade nas distintas etapas dos proxectos. E, finalmente, os dous últimos, podemos deixar para o final, porque son os que dou eu, e as cousas máis divertidas sempre as deixamos para o final. Temos un laboratorio de ciberseguridade OT, que está dotado temos 16 PLCs S7200, 3 S7500, 3 pantallas HMI, 3 routers industriais, 4 switches industriais XT208, 3 switches industriais XM408, un Scalan con firewall e VPN, distintos equipos de comunicacións Wi-Fi e módulos de pasarelas IoT. Tamén temos algún equipo de Schneider, non todo de Siemens. Temos varios CPUs, tamén módulos de comunicación, switch Ethernet e tamén un equipo de IoT. E outros equipamentos que contamos, dous equipos informáticos de altas prestacións, Printer Raspberry Pi, Sensórica, etc. E isto é un pouco a imaxe dunha parte da instalación, porque esta é a parede lateral da aula e ao fondo da aula hai tamén outro panel un pouco máis pequeno, pero tamén con distintos equipos aí montados. Na parte de arriba podemos ver toda a parte de comunicacións, basicamente, e abaixo temos os PLCs, as pantallas HMI, etc. E isto é un pouco de vista de frente. Ben, a parte dos equipos de hardware, tamén temos dotación de software, temos o TIA Portal para a xestión e configuración dos equipos de Siemens, xestión de logs, comunicacións OPC, etc. O Synec NMS para a monitorización de redes, o Cinema Remote Connect para a xestión das VPNs. Moitas destas licencias, a comprar os propios equipos de Siemens, xa che veñen as licencias con eles. Tamén software para a xestión dos equipos de Schneider e despois outro software que utilizamos a maior parte del na parte de análisis forense, que xa é software libre, Nmap, o FTK Imager, WISAR, o Network Minier, Autopsy, Volatility, Metasploit, Shodan, OSINT, etc. Distintas aplicacións que se utilizan en distintas partes dos dous módulos seguintes, que son os que vamos a ver agora. Entonces, para ver un exemplo das distintas tarefas que realizamos en análisis forense,
Bueno, pois a extracción e análisis de evidencias. Vale, pois con Nmap detectamos que equipos se atopan na rede, combinado tamén con Proneta, que é un software de Siemens que nos permite tamén visualizar distintos equipos na red para poder configuralos. Co FTK Imager, pois, o temos emborcados de memoria RAM, por exemplo, nas estacións de enxeñería ou nas pantallas HMI. Con WISAR realizamos capturas e análisis de paquetes de comunicacións. Co propio SNOR, que pode traballar, é unha aplicación que pode traballar como un IDS, como un detector de intrusións, pero en este caso traballamos con el como análisis de paquetes de comunicacións. Podemos analizar paquetes capturados con WISAR, analizalos con SNOR, que é unha forma un poquinho máis rápida ás veces. Co SAS é un colector de información de equipos Siemens. Con Microsoft Network Monitor, pois, sobre todo, utilizámolos para analizar os logs xerados con SNOR, que son logs que a priori son máis difíciles de visualizar, e esta aplicación vai moi ben para abrilos e traballar con eles. Con Volatility, pois, facemos análisis da memoria RAM. Con Autopsy, pois, análisis de evidencias. E xa noutro módulo que nos faltaba, que é o de redes de comunicación seguras, aí o que, sobre todo, intentamos implementar redes seguras, pois implementando comunicacións ao PCUA, traballando cos propios autómatas como servidores de comunicacións, e cos clientes, pois o UA Esper ou o PC Esper, que son teñen a súa versión de pago, pero tamén teñen a súa versión gratuita. Facemos segmentación de rede mediante VLANs, VLANs por puerto, por protocolo e por subrede. Facemos conexións VPN, configuramos os firewalls industriales, creando reglas, traballando cas IP rules. Configuramos a rede Wi-Fi industrial, temos un punto de acceso dos clientes, entonces enseñamos aos alumnos a configurar esas redes Wi-Fi, a facelas máis seguras, a limitar, digamos, a superficie de irradiancia desas redes. Facemos monitorización de redes, traballamos con algunhas aplicacións como OSINT de Alien Bowl, con PRTG Monitor, co SINEC NMS, con Nozomi. E aquí temos algúns exemplos, por exemplo, co PRTG Network, vale? É unha aplicación que nos dá alertas. Non está moi orientada hacia a parte de industrial, sí que ten algunhas cousas para traballar sobre todo con IoT, ten algunha opción para poder traballar aí, pero sí que nos permite monitorizar unha rede e, por exemplo, saber que equipos están conectados, desconectados, cales están dando fallos, que é tamén parte da aprendizaxe. OSINT, este sí que é unha aplicación un poquinho máis... Podemos traballar moito mellor con ela, permítenos desde detectar vulnerabilidades, ver os equipos da rede, facer análisis, traballa como un SIEM, podemos xerar tickets, enviar tickets a xente para que traballe con eles e que poida resolver as incidencias que van aparecendo. Aquí temos algúns exemplos de distintos tickets que nos van aparecendo, de distintos dispositivos que temos na rede. Vale. E por aquí temos, por un exemplo, dun ticket dunha vulnerabilidade detectada nun equipo MQTT, vale? Nunhas comunicacións MQTT. Entonces, como dicía, con NMA, con Nessus, con Shodan, identificamos as vulnerabilidades dos equipos desa red, vale? Facemos test de penetración, un poquinho de hacking, non moito, porque iso creo máis da especialidade de IT, pero nos tamén queremos darlle un poquinho de diversión aos alumnos, entón traballamos un poquinho tamén con Metasploit. Traballamos con SNOR como un detector de intrusións, en este caso traballamos con SNOR, instalámoslo nas Raspberry Pi que temos, e a partir de aí os alumnos traballan con el, cun proceso un pouco que sería o que temos aí explicado, vale? Realizamos un ataque con Metasploit, por exemplo, con WISAR capturamos as tramas dese ataque, analizamos esas tramas, obtemos a información necesaria para diseñar as reglas, implementamos esas reglas en SNOR, volvemos a lanzar o ataque de novo e comprobamos se SNOR realmente é capaz de detectar eses ataques que se producen na rede, non? E hasta aquí. Vale, moitas gracias a todos.